A ver si hago. Si quieres saber por qué comenzamos tarde, pregúntame a mí. Podemos Toulouse de Tea. Toulouse de Tea. Moi boas, benvidas, benvidos a unha noite máis, un luns máis, coa nosa experta en temas escuros, esotéricos, historia da arte, e un sinfín de cousas máis, Melody Parga Otero. Benvida a este teu programa na Lobeira Today. Boas noites. Que contento estou por facer semellante merda de intro. Pero bueno, é que tivemos problemas técnicos. Tívenos eu. Melody estaba á súa hora, con todos os deberes feitos e todo listo. Pero eu, como a sempre, tarde, tiven problemas. Mandáchemo por Telegram, non? Si. Sí, ao final creo que se mandou por WhatsApp tamén. Tamén. Sí. A ver, vou mirar. Prefiro WhatsApp que Telegram. Entón, vainos contando de que vai hoxe o programa, porque hoxe non había nin sequera cabeceira que puxera este é o título de hoxe. Entón, de que vai hoxe, Melody? Hoxe imos a falar de simboloxía animal nos cemitarios, ou simboloxía funeraria en xeral. Animal. Simboloxía funeraria
animal. Sí. Que eso ten tela. É dicir, eu así a priori digo eu, É dicir, Luís, nos monumentos funerarios moitas veces atopamos vexetais e animais que teñen un significado máis alá do que son, non? Entón, hoxe imos a falar de animais. imos falar de animais. Vais a ir o can, por exemplo? Non puxen o can. Bueno, pois eu sou moito de cans. De cans, non do Podía, festival. porque a verdade é que hai moitos xacentes medievais que teñen can, pero non sei, non puxen o can. Non me deu por aí. É que fixen así unha selección un pouco aleatoria. Que Se fago todos os animais. Que churriaqueiro me está quedando este principio de programa, de verdade. Imos ir saudando moi boas, Diguito CR. Sí, non sabía que hoxe había, solo vin o anuncio de mañán da dietista. E moi boas, Blanco Loureiro, boas noites ás persoas. Sí, señor, ás persoas que, aínda que son chapuceiras, siguen sendo persoas. Lembrarvos, mentres carga a presentación que me mandou Melody a tempo, pero que eu non descarguei, lembrarvos que esta fin de semana, a vindeira fin de semana, imos estar co Obradoiro Digital Galego, eso que hai aí nesa esquina, vale? Co Obradoiro Digital Galego imos estar na feira do Culturgal, vale? Na feira da cultura das empresas culturais galegas, e nós, unha asociación sen ánimo de lucro, imos estar aí co Obradoiro Digital Galego, imos ter o posto 9, pasade saudar, e aparte, nunha das aulas do Pazo da Cultura, imos emitir en directo 3 horas pola mañá e 3 horas pola tarde, un programa no que faremos entrevistas ás persoas asistentes á Culturgal e todo o tema. Dito isto, agora sí, se ves o Carballo Interplay, avisarei, Blanco Loureiro, porque posiblemente vayamos tamén coa asociación o Carballo Interplay. Entón, así, xa empezamos así. Así xa o tomo. Pa que llevamos poñer título, no? Sí, porque se este programa xa foi así un pouco. Sí, total, xa empezou o programa mal, que máis dá que a presentación tampouco. Bueno, A ver, primeiro, espera. Primeiro, Kingsley Halley, moitas grazas por nos seguir. Señor Galaico, moitas grazas por nos seguir, hai 5 horas. E Madia Levo volveu suscribirse durante 30 meses, ollo aí ao señor Madia Levo, o David, en nivel 1. A súa antigüedade é de 35 meses e dinos, boa noite, levamos a charanga a onde faga falla. Eso é, pa Blanco Loureiro. Boas noites ás persoas e dixo, se ves o Carballo Interplay, avisa. Pois, di o vicepresidente do Obradoiro Digital Galego, levamos a charanga onde faga falla. Aí, señor, aí. Veña. O sapo. Que pasou co sapo? o sapo. A ver, o sapo non é un dos animais que máis ides atopar, pero é un animal que ides atopar de vez en cando nalgunha tumba e sobre todo nas medievais e renacentistas. E na arte románica en xeral tamén se representou moito. E tráiovolo porque é un animal moi espectacular e hai unha tumba moi espectacular con sapiños, que é esta. Onda? Este é o xacente de, o xacente Transi de François I de las Sagas, que las Sagas é unha vila de Suiza. Non lle conoces toda a vida ao señor este, pero Di Blanco Loureiro, buf, que mal rollo. así concreto, fixamos un programa sobre xacentes, falamos das tumbas. Entonces podedes ir aí a buscar. Unha cousa, fixen un cambio no audio. Escoitádesme, non? Seguidesme escoitando, non... Dedos arriba. Dedos arriba, se me seguides escoitando, perfecto. Vale. Pois veña, sí, é certo, fixemos un programa de xacentes. Sí. Exacto. Certo. E bueno, en concreto, o sapo ten moitas connotacións, entre elas que é un deses animais coñecedores do inframundo, non? Porque se acocha baixo terra. Entonces, serpes, coellos, sapos,
supónse que todos eses animais teñen un coñecemento do mundo das ánimas que se supón que está debaixo deste, non? Que é unha das localizacións do Hades, do Averno, do Inferno e do mundo das ánimas. Certo. Entonces, primeiro, o sapo ten ese coñecemento, pero é que ademais, que, bueno, esta tumba é do século XIV, por esa época o sapo e a ra teñen outra connotación que é a da luxuria e a concupiscencia. E claramente nesta tumba está a sinalar que non só se corrompe a carne, senón todo aquilo adquirido polos sentidos. É dicir, os deleites visuais e os outros deleites, como podedes comprobar, todo se acaba coa morte, non? Son transitorios e todo se corrompe. Entón, esta é a idea desta tumba tan visual, non? O sapo en sí tamén sabedes que é un dos animais que acompaña as feiticeiras, as bruxas, e que na maxia popular tamén ten moita presencia. Por exemplo, hai rituais para facerlle dano a unha persoa que che caia mal ou algo así, creo que é algo do Ciprianillo ou dunha das versións, non? Entón, colles un sapo, cóseslle os ollos cun fío vermello e despois tíralo nun caldeiro cheo de aceite e mentras o sapo vai morrendo, a persona a que lle queres facer mal, pois vaise poñendo enferma. Non sei por qué, hai moitos rituais con sapos que requiren que o sapo acabe dentro dun caldeiro. Di Blanco Loureiro que a él recórdalle os trasgos e demos do manga de Berserk. Dinos Madia Levo e pensar en sapos e a todo o mundo se lle dispara a líbido. Iso é innegable. É que de feito Vamos no, todos a sapos. na finais da Idade Media e no Renacemento, creo, bueno, hai un período de, non sei exactamente cal é o período, sinceramente, creo recordar que é ese, no que o sapo e a vulva son sinónimos. Penso que o período, decía outro, o que este que morreu de cancro decía, o período uralítico, debía de ser. Debe ser. Entón, sapo e vulva son sinónimos, e por aí tamén nos pode vir un pouco a idea de luxuria. E no arte románica, o que pasa que non atopei, sei que hai as imaxes, eu vinas, pero despois cando me puxen a buscar non daba atopado, non daba con elas. Hai imaxes, ao mellor, por exemplo, de mulleres con rás ou serpes zugándolle dos peitos, e adoitase interpretar que esa é unha representación da luxuria ou do castigo pola luxuria, máis ben. Que cousas, chico. Sí. E bueno, despois que dicir deses vermiños que tamén parecen serpes, non? A serpe tamén é un animal que aparece moitísimo no mundo funerario e aparece con diferentes significados, non sempre o mesmo. Claramente, estas serpe vermes están a degradar o corpo, noutras ocasións van a aparecer como referencia ao pecado orixinal, non? Con notación bíblica do xénese moi, vamos, a máis coñecida e evidente, e outras moitas veces co significado de regeneración, pero iso xa o veremos un pouquiño máis adiante. Pero digo, é dicir, entón, cando contan o conto este da típica serpe que aparece pola noite, vai chuchar a recén parida, o leite do seu neno e non sei que, eso que simboliza? Tamén luxuria ou é outra historia? Aí entramos noutro terreo. Ese tipo de serpe pode ser unha strix, ou non, unha lamia, perdón, que convertida en serpe vai a zugar o leite, é dicir, unha especie de bruxa, pero non bruxa terreal, das daqui, das copersas, senón bruxa xa nun sentido espírito maligno, que se transforma en serpe e que se alimenta ben do leite ou ben do sangue do meniño, atraída polo olor do leite. Pero serpes, en canto a serpe, hai moitísima simboloxía. Por exemplo, en Alemania, en certas partes de Alemania, críase que todas as casas tiñan unha serpe que era o espírito
o que protexía a casa. De feito, ás veces a serpe aparece en dobre, serpe masculina e serpe femenina, que son os espíritos dobres dos ocupantes da casa. Dicir, o pai e a nai, pero en versión serpe, non? E ancestral, que coidan de toda a estirpe e de toda a casa. Tamén hai esa idea benévola da serpe como animal que protexe, non? De feito, recórdame tamén en Alemania, é que non iba a falar disto das serpes, pero mola moito. Xa que me tirades da lingua. Claro, que te estamos tirando aquí de lingua top. Sí. Tamén hai a idea. Di Blanco Loureiro que hai que estar moi mal para quentarse ao ver un sapo. Aí o deixamos. Tamén hai a idea, dicía... Hai xente que zugou un sapo e descubriu que tiña certas cousas psicodélicas. Tamén hai que estar moi mal para ir por aí lambendo sapos. Mira Nacho Vidal, sin ir máis lonxe. As cousas que se arrastran acaban sendo sempre malignas. Sempre malignas. Sí. Claro, pero a serpe tamén é outro deses animais que se acocha baixo terra. Antes a serpe ten un coñecemento do outro mundo superior ao do resto de animais. Pero a postilla medievo, como aos bebés, por exemplo. Sí. Moi bo apunte, porque o que iba a contar eu é que nesta crenza de que as serpes poden ser as almas dos ancestros e espíritus protectores, tamén había a idea de que ás veces unha muller podía dar á luz non a un bebé, senón a unha serpe. Porque a alma do bebé era esa serpe e negábase o bebé a vir ao mundo e sae só a alma en forma de serpe. Entón, neste momento, cando acontecía eso, había dúas maneiras nas que acababa a historia. Ou ben, apaleabas a serpe ata que por fin decía, bueno, vale, convírtome en bebé, e entonces aparecía o bebé e todo seguía normal. No, va, en serio. A outra versión é que nada, que esa alma que se nega a vir ao mundo e quedase en forma de serpe e escapa e queda por aí en forma de serpe. Entón, é moi bonito porque hai un mitólogo alemán que se basea en Grimm que ven a contar que este mito de que as serpes lles gusta zugar o leite, de beber o leite, non todas as serpes o fan. Obviamente, se coñeces as serpes, sabes que as serpes non beben leite. Pero este mito existe. Por que existe? Di el. Pois existe porque as serpes que beben leite non son serpes, son ánimas. E as ánimas encántalles beber leite. É unha das ofrendas que se lle fai ás ánimas e aos ancestros. Non? Primeira nova que teño diso, E levamos 20 cantos programas. Moito, non sei cantos. Nunca falamos neste canal, neste canal nunca falamos de que ás ánimas lles gustara o leite. Pois sí. O leite, o viño, o mel, o ron, as fabas, non, esas póñense... Son larpeiras as ánimas. Son larpeiras, o doce encántalles tamén, o tabaco. A quen lle pos leite é os Reis Magos tamén, pero ao final teñen algo de ánimas tamén, os Reis Magos. Sí, claro, tamén se lle pon leite ao cobol, que é un tipo de trasno, os gnomos, o leite é unha ofrenda que se pon aos espíritus da natureza, digámoslo así. Porque hai moitos espíritus da natureza e moitas ánimas que polo visto beben leite. É claro, é outro líquido nutricio, outro líquido de vida que hai, a parte do sangue, non? Está o leite. Di María Levo se é leite sen lactosa. Depende se a ánima ten intolerancia ou non, porque haberá ánimas con intolerancia á lactosa tamén. Claro, se ti eres intolerante á lactosa neste mundo, sigues a selo no outro, porque para mí parece unha merda, non? Se eres coas alerxias no máis alá. Se eres intolerante á lactosa real, no mundo real, eres intolerante á lactosa fantasmagórica no mundo
fantasmagórico, non? Paréceme mal iso de ir arrastrando alerxias ao máis alá, Mira, sinceramente. bueno, a ver, non sei. Continuamos cos animais. Continuamos, sí. A verdad que é turbia, a imaxe esta dos sapos, Sí, é moi turbia. Bueno, os transis en sí, este tipo de edificios son unha das orixes da idea do zombi, Pero por que lle fan iso á pobre muller? Eu creo, a miña interpretación é que estes anfibios, sapos, están a representar a corrupción da non só da carne, senón daquelo que foi que daba pracer en vida. É unha maneira de dicir todos os praceres se acaban tamén. Que non te deixes levar polo mundo sensual, é dicir, dos sentidos, porque todo se acaba. Que non lle des tanta importancia, non te deixes levar tanto por el. Esa é a miña interpretación, porque me parece moi significativo que non estén colocadas ao longo do corpo, senón que estén colocadas nos ollos, o deleite visual, na boca, a gula, o gusto, e, por suposto, a luxuria, non? Entonces, Sí. Bueno, continuamos. Vasme perdoar, vou quitar un momento o vídeo porque vou coller as gafas porque xa empezo a ver torto. Entón, continúa, por favor. Que estamos vendo? Outro sapo. por certo, que, por exemplo, isto da raza dos sapos, no fisiólogo, que é un bestiario medieval simbólico, dice que a ras, poñen de exemplo que a ras representan o mundo da concupiscencia, é dicir, do que está apreixado polos sentidos e a sensualidade e os praceres, porque viven na auga, non? Entón, o fisiólogo toma esta idea de que a ra que vive na auga é luxuriosa, e que cando non ten esa auga, cando intenta evadirse dela, como non está acostumbrada ao sol da sabiduría, acaba tostada. En fin, cousas do fisiólogo. Vale, esta é unha tumba chinesa, que digamos que lle puxeron de título tumba de Chua Chu Kang. Chua Chu Kang é unha ra, é a ra dourada, Que que estou trae agardando sempre moedas. Estou agardando o chiste no chat. Trae sempre moedas na boca. No Feng Shui, no confucianismo, no tal, na tradición china en xeral, adoitanse poñer ras diante das portas con unha moeda na boca ou con varias, porque se supón que esta ra mitolóxica, cando a tes na casa, sae a recolectar moedas. Entón, ti tela aí, tela que tes sempre no chan ou nun sitio donde poidas sair da casa simbólicamente a recolectar moedas e despois traelas. Entón, chamou a atención, non? Que hai esta tumba con esta ra, non se ve, pero no lombo esta ra ten unha serie de pedras colocadas en forma da constelación do carriño, do carro, non do carriño, da grande, da Osa Maior. Entón, a idea é que esta ra saia pola noite a recolectar o poder desa constelación, ou esa sería a interpretación, non? Pero digo eu, Para traerlle fortuna á familia. imos ver unha cousa. Sí. Terá isto algo que ver? Bueno, primeiro habería que ver se porque isto é mitoloxía china. Sí. Simboloxía china, non mitoloxía. Entón, habería que ver se tamén a teñen os xaponeses, esta ra. Segundo, tamén habería que comprobar se Gimli a sacou nalgunha das súas películas, Estudio Gimli. E terceiro, terá esta ra algo que ver co xogo da ra que se practicaba hai anos nos povos galegos? Bueno, nos povos Non de... sei, non pensei no xogo da ra. Porque tamén se lle o segundo capítulo. porque tamén se lle tiran moedas. Sí. A ra tiranselle moedas para meterllas na boca. Entón, joder. que jodido é o mundo, Xa lle demos a volta ao globo, efectivamente. Cuidado aí, Vale, xa temos a ra, temos o sapo, vou ir anotando os animais. Sapo, ra... Serpes que beben leite, ti apunta, serpes que beben leite. O meu traballo neste programa é serpes leiteiras. Vale. Seguimos. Seguimos.
A ver, esta é a versión pequena da ra que se pon na casa. Póñese unha ou dúas e iso tenense na casa para que traballen para ti e pola noite saian a recolectar moedas. Estas son moedas do I Ching, pero bueno, do I Ching xa falaremos outro día. Mira que chula. Pois Mm. esta mola, esta mola. Mola máis que o dos sapos, A vos que vos parece? Dicide no chat aquí que vos parece a ra esta. Si vos mola máis, vos mola menos que os sapos. Como vedes o tema ra? Ra versus sapo versus serpe leiteira. Con que vos quedades polo de agora? Que poñeríades na vosa tumba? Entón, Moi boa pregunta, eso, chat. Vos que animal poñeríades na vosa tumba? claro, que se tiverades que poñer un animal, ao final vou vos dicir o animal que poría eu, porque estou namorado dese animal. E coa mesma, se o coñezo máis, o mellor deixa de gustarme, pero por fisionomía e por como é, encántame. Entón, vou vos dicir ao final que animal poría eu representándome a min na miña tumba. Idelle dando, veña, ide poñendo, vou ir anotando aquí, veña, tamén anoto, veña, animais no chat. Animais chat, sigue. Nada, pois nós íamos pasar agora a falar do moucho. O moucho é un animaliño que tamén ides atopar moitísimo como símbolo nos cemiterios e como referencia á arte funeraria. Mais o moucho ca a curuxa, pero hai un pouco, tamén ás veces hai un pouco de confusión entre os dous animaliños. Non son o mesmo, non significarían o mesmo, en certa maneira. Eu trouxen vos mouchos. Tedes por aquí un moucho, por exemplo, que debuxou David Caspar Friedrich, claramente relacionado co tema funerario, non hai dúbida ningunha. Este é un debuxo en sanguina de 1835 ou a partir de 1835, porque Friedrich tuvo unha embolia e non podía pintar, quedouselle paralizada parte do corpo, entón só podía dibuxar, e a partir de entón, que el xa era un destes románticos que se recreaba moitísimo na idea das ruínas, da morte, no tránsito da vida e tal, pero a partir dese momento comezou a facer moitos dibuxos de mouchos e de féretros, non? Ata que morreu en 1840. Esta non é de Friedrich, non sei de quen é, pero atopeina por aí e pareceume super impactante, non? Porque temos tamén esa recreación do cadáver. Entendemos que é un cadáver porque lle vemos a planta dos pés. É unha maneira de representar os mortos moi práctica e moi común en todas as disciplinas, non? No cine, sobre todo, o típico a morgue que se ven só os pés coa etiqueta, non? Coa etiqueta, sí. Que vou te dicir eu, é miticárrimo eso en cine. A este falta a etiqueta. Pero aí tedes o moucho tamén. Entón, que pasa? Que o moucho é un animal que pode ver pola noite. E, de feito, antigamente críase que a visión non era provocada por raios de luz que entran e golpean na retina, senón que era o contrario, que o que se emitía era o ollo emitía un raio. Entón, crían que os mouchos, por exemplo, emitían luz polos ollos, que por eso vían pola noite. Esa era a idea de como funcionaba a visión, ata que se desenvolveron os estudios de óptica e tal, e se desmentiu, non? Se comprobou que era do revés. Pero ata entón críase que os mouchos pois emitían luz polos ollos e que, polo tanto, eran unhas aves que podían guiar ás ánimas a través do inframundo. É dicir, son psicopompos. Axudan a alma da persoa a chegar ao máis alá. Porque, claro, o moucho pode ver, pero as persoas non, non? Entón, é un animal guía, un psicopompos. Nese sentido. Ten outro sentido, que é que a sabiduría, por exemplo, tamén foi sempre equiparada á luz, non? E á luz que te guía no camiño da vida, non? Entón, os mouchos tamén guían con esa luz dos seus ollos. Por iso, hai certa sinonimia entre moucho e sabiduría. Que hai que lembrar tamén que o moucho é o animal de Atenea, non a curuxa. O paxaro de Atenea é o moucho,
eu non sei por qué nas traduccións que se fan que hai en España, cando se traducen os epítetos de Atenea, moitas veces tradúcese a dos ollos de Curuxa. En realidade é a dos ollos de Moucho. Hai un problema coas traduccións. Non sei a que se debe, pero dardas. E, por suposto, claro, Atenea é a deusa da sabiduría e da técnica, da estrategia militar e da técnica téxtil, non? Entón, do coñecemento práctico. Esta é unha tumba dun cemiterio random en Francia, que vos digo eu de onde Mira, era. ese Moucho parece o Moucho que leva a compañía Eulen de seguridade. Sí. A ver, igual o señor ou señora ou quen este aí traballaba para Eulen. Vaya para seguramente. É que Eulen, precisamente Eulen, creo que o Moucho de Eulen está inspirado nunha moeda grega, é unha moeda grega, non me acordo de que época, que fai referencia a Atenea. O sea, o Moucho de Eulen é o Moucho de Atenea. Bueno, que esta tumba é unha pasada, porque ten aí como unha fervenza, unha ponte e o Moucho que noutra cor. Non sei que querían decir exactamente aquí, ás veces así en arte contemporáneo é un pouco difícil de saber. E como está aí tan descontextualizado o Moucho, pois eu que sei, ao mellor a familia ou o apelido pode facer referencia ao Moucho, non o sabemos, que estas cousas tamén pasan. Mira que me acaban de mandar, vamos a volver un momento os sapos, porque mira que me acaban de mandar por Telegram. Son eu chupando un sapo. Pois aí está. Perfecto. Sí, tal cual podría ser Nacho Vidal, aí chupando o sapo. Sí, con eses ollos de chupar sapos. Sí. Seguimos. E por aí Blanco Loureiro, que iso máis que Moucho é Curuxa, non sei. A verdade que como non vexo moi ben. Non sei, Pode ser Curuxa tamén, Hai un pouco de mestura. Este é un panteón de Montjuïc, é o panteón de Carlos Godó, é o interior do panteón de Carlos Godó, en neogótico, e hai varios animais. Entre eles, por exemplo, un galo, que estades a ver aí á esquerda, e un moucho, claramente representando a sabiduría, porque está lendo. Mira que nos di Medialevo. Eulen é mouchos ou coruxas en alemán. Como te queda? Eu quedome pizcoe total. Eulen. O sea, que todo o mundo di mal. E despois teñen o que creo que é a curuxa. Eulen é o moucho e o é a curuxa, creo. Joder. Bueno, decídenos no chat que animal poriades vos nas vosas tumbas. Os que xa o dixestes, podes facer como Dieguito, que xa leva 3, podes poñer máis, pero logo leeremos así as que máis nos choquen, ¿no? E eu contra o final vou vos dicir tamén cal é o meu. Entón, imos lendo por aquí, Medialevo, agora todas as pezas encaixan, claro. Eulen, pois mira, todas as pezas encaixan, sí. Moi boas, tuiteiro, canto tempo sen te ver por aquí. Moitas grazas por pasar, moi boas, agardo que todo vaia moi ben. E nada, e di aquí Blanco Loureiro, será o Cuco. No. Vai ser Coruxa. Veña, seguimos. Este é a verdad que é macabro, Este coa cabeza así de como se chama? De moucho. Sí. Recórdame algo, non sei a que, pero a min recórdame algo. Debe ser algún debuxo animado ou algunha peli ou algo que vin que me recorda moitísimo. Bien, recórdame as máscaras estas de Venecia dos médicos. Sí, tamén. Das un aire. Sería máis un corvo, pero bueno. León. Logo chegamos ao león. De león habería moito que dicir. Resulta que, por exemplo, houve un tal San Gerásimo que tivo un león como mascota.
Aí iba San Gerásimo un día paseando por aí, e atopouse un león dolorido, coxo. Entonces foille mirar a pata. O león deixouse mirar. E quitoulle unha espiña que tiña clavada no pé, na pata. Entón o león agradeceulle tanto que se quedou con Gerásimo. Entón San Gerásimo tiña aí no mosteiro adoptado como cantan un gato. O caso é que un día a San Gerásimo roubáronlle o burro e os camellos. Entonces o tipo pensou que fora o león que os comera. Entón castigou ao león a facer o traballo do burro. Entonces cargaba ao león e facíalle, facer o traballo que facía co burro, cargaba aí como se fora unha mula. Vaya. Pobre Micho. Sí. Entón resulta que un día pasou por ali o ladrón que lle levara o burro e os camellos e o león pispouse e rouboulle de novo ao ladrón o burro e os camellos e levoullos a San Gerásimo. Entón San Gerásimo dixo, ai, que te castiguei, non te tiña que castigar, serei burro. Burro son eu. O caso é que San Gerásimo morreu e o león estaba moi triste, non quería comer. Entón levárono á tumba de San Gerásimo e o león deitouse sobre a tumba. Vaya. E supoño que esa é unha das historias que fai que aparezan moitos leóns dormidos nas tumbas. Hai máis explicacións, pero esa é unha delas. De feito, tamén aparece San Jerónimo moitas veces cun león. Que lle rouboulle a mascota a San Gerásimo. Como o león xacente de Lucerna, que é moi chulo, moi chulo. Exacto. Se ides a Lucerna en Suiza, é unha cousa que tedes que ver. O león xacente que hai ali é moi, moi guapo. A ver, dinos aquí tuiteiro, eu fora do meu cadaleito poñería o animal de meu cuñado para que espere a que desperte. Porque sempre teño que esperar eu por el. Aí. Vale, vou anotar aquí, cuñado. Cuñado. Moi bien. Veña, seguimos. Esta é a tumba de... a tumba non, é o cenotafio de María Cristina de Austria, que eu creo que xa o puxen algunha vez porque me encanta. De 1798, comezouse en 1798, rematouse en 1805 e o escultor é Cánova. Este león de Cánova foi despois moi representado e moi copiado e está por todos os cemitarios do mundo. E é un león que está dormindo. Xa digo, isto dos leóns dormindo pois podenos recordar un pouco a historia de San Gerásimo. En realidade o significado do león, por un lado, é a forza. E ás veces ven a representar a virtude da forza, como é neste caso, a forza que tiña María Cristina de Austria. Pero está dormido, porque tamén nos ven a significar o sono e o despertar a unha vida nova, chea de fortaleza. Esa sería a idea. Entón, por un lado, o león simboliza a fortaleza, obviamente, e por outro lado, cando está dormido, o sono eterno e a é como un espírito que está aí protexendo a quen está descansando. E de paso botase tamén el unha soneira. Digamos que esa é a idea. Mirade, vou vos lanzar... Os leóns protectores témolos tamén no Congreso dos Diputados, non? Pero tamén os atopamos en ámbito funerario. Ai, pono. Para que non teñades que ir a Lucerna, vou vos poñer o león morto, o león xacente de Lucerna. É moi bonito, E está cavado na rocha. É dicir, hai unha rocha aí, pois cavaron na rocha. Aí o tedes, Vale. Seguimos. A ver, aquí outro león que eu creo que este é San Jerónimo. Isto é no cemiterio de Montjuic. Agarda. Non sei de quen é a tumba. Agarda, a ver. Le. Un día expliquei que en China é unha hora distinta á nosa. Un rapaz saltou. E en León? A compañeira non me deixou contestar. Ti es parvo. León é un animal.
Vale, eu vino en persoa ese león, moi guapo, sí, señor, sí, Blanco Loureiro, está moi chulo. Eu fun a Lucerna o ano que ardeu a ponte de madeira. Ten unha ponte de madeira fermosísima, moi chula. No Congreso tamén están dentro, non solo fora, tamén os hai dentro. Eu non estiven, mira que levo anos aquí en Madrid e aínda non fun a ver o Congreso por dentro. Mira ti. Eu estiven e non fun dentro, pero estás a referir a que hai leóns dentro como arte ou como parte? Pois eso xa non sei, claro, claro. Aí no acollín, estou lento, Estou canso, hoxe estou canso, realmente. Veña, seguimos Bueno, con aquí outro león dormido na tumba de Rubén Darío, sen máis, xa vos contei. este parece que está de guasa. O león ese parece que lle acaban de contar un chiste. Está. Rubén. Rubén, no digas eso, Rubén. Vale. Logo temos, claro, agora ensinei-vos os leóns en posición, bueno, non vos puxen ningún experto, pero en posición de vixilancia e protección, os que están dormidos, pero que tamén están vixilantes, como todos os felinos, e esta xacente, que é o xacente de Beatriz de Portugal do século XV, casada con Juan I de Castilla, ten na súa base 10 leóns. Vedes aí á esquerda e a dereita? Isos son uns leóns un pouco cabreados. Un lote deles. E aquí tedelos máis en detalle. Porque tamén hai unha maneira de representar o león, obvio, que é roendo xente ou roendo animais, pero isto xa dende a antigüidade, non? Porque ás veces o león tamén simboliza, pois, por exemplo, en contextos bélicos hai moitos casos na antigüidade, non? De que un pobo devorando outro ou ganándolle unha guerra a outro. Ou a fortaleza do rei devorando os inimigos, non? Esa é a idea. Son difíciles de interpretar os leóns do xacente de Beatriz de Portugal, porque como vedes, por exemplo, está roendo esa especie de personaxe, pero hai outro que está como protexendo ese infante, e hai outro que ten un can na boca que parece que o está a protexer tamén. Entón, é un pouco difícil de interpretar a iconografía, pero hai ustedes que tamén están en modo fiero, por eso os puxen. Que curioso. Serpes, vaya, volvemos a serpe leiteira, volvemos. Tivemos, perdón, por recapitular, ata agora tivemos o moucho e o león. O sapo, o moucho, o león e agora imos ás serpes. Vale, serpes, que anotara aquí de antes que me dixexe, serpes leiteiras. León, vale. E agora serpes normais. Serpes. Veña, imos coas serpes. Joder, que mala cara ten esa serpe. Sí. Parece Shenron, o dragón de Dragon Ball. Ai, sí. Temos que facer un día un programa de Viaxe ao Oeste e Dragon Ball, porque me estou lendo Viaxe ao Oeste e mola moitísimo. Onda. Pois eu poñolle música a ese programa, pídome poñerlle música a ese programa, porque teño un par de temazos do señor Ennio que van que ni al pelo, vamos. Veña, dalle. Bueno, esta é unha tumba que anda flotando por aí polo internet e eu non atopei nin onde está, nin de quen é, nin nada, pero dixen, poño aí igual, porque aquí hai unha serpe. Está escrito en grego Gnosis. Claramente ten unha simboloxía que refire a algún tipo de escisión, digamos, cristiana ou católica. Gnosis non quere dicir, non sei se sería masonería ou gnosticismo, pero non sei que corrente exacta, non sei, non me meto neso, pero aí está a serpe, e a serpe non está a simbolizar pecado nin nada diso, está seguramente a simbolizar rexeneración. Que a serpe por sí xa non só é un animal que coñece os segredos do inframundo, senón que é un animal que se rexenera a sí mesmo porque muda de pel todos os anos. Certo, certo. Claro.
Esa é a idea. Curioso, Despois temos tamén isto de que os velenos das serpes serviron moito tempo tamén na farmacopea. claro, íbache dicir, é curioso o odiada que é a serpe como animal, como moitas especies de serpes son moi odiadas, no? E, sen embargo, están na simboloxía das farmacias, que é o que nos cura, no? Entón, é curioso como algo tan denostado, tan mal visto, tan odiado ou tan temido, resulta que tamén é algo que está moi ligado ao que nos sana e ao que nos cura. Claro, é que é a serpe de Asclepio. Atenea tamén vai acompañada dunha serpe. É un animal ambivalente, moi demonizado nas relixións semíticas, no xudaísmo e no cristianismo, pero no paganismo antigo, tanto na relixión helénica como na romana, a serpe non ten esa connotación. E hai moito, o sea, na antigüidade era moi habitual divinizar aquel animal ao que se lle tiña medo. É unha maneira de intentar relacionarse con el. Por exemplo, hai un libro de Avi Warburg que se chama El ritual de la serpiente, que conta un tipo de ritual con serpes que facían, é que non me quero confundir de tribo, de indios. Bueno, Avi Warburg foise a Estados Unidos e fíxose por ali un garbeo, non coñecendo os indígenas daquela zona do salvaxe oeste, e escribiu despois algunhas ideas sobre aqueles rituais da serpe que facían. Eles representaban os raios ao trono como serpes. Entón, son representacións chulísimas tamén. Esa idea de que a serpe e o raio teñen algo que ver pola forma. Sí, danse un aire. Sobre todo cando van pola area. Cando reptan pola area, moitas das serpes parecen raios. E outra cousa que me esqueceu dicir antes, cando me puxen aí toda efusiva coas ánimas, as serpes e o leite, é que hai a crenza de que as ánimas, a linguaxe das ánimas é o silbido, ou o zoar. As ánimas, o ruído das ánimas sería ese, non? Hai varios exemplos na literatura grega onde se fai esta referencia. Mesmo E na a serpe tamén fai ese sonido, non? Entón, por iso se pode interpretar que sería unha ánima. Claro, digo, mesmo na actual, porque J.K. Rowling colleu o Parcel, esa linguaxe que falan os de Slytherin, no? Para se comunicar coas serpes. É que J.K. Rowling ten coñecementos esotéricos e máxicos, máis ben. Coñece este mundo simbólico. É bastante ben. Veluns de Tea. J.K. Rowling ve luns de Tea cando o poñemos no YouTube, ve o subtitulado, porque YouTube subtitula. Claramente. Claro. E despois, non vos lo puxen, pero hai unha cousa que se chama Ouroboros, que é a serpe que se engole a si mesma. Que se come a si mesma, sí. Sí, ven a representar normalmente o tempo, sobre todo, pois pode representar o ano, non? O ciclo da vida, de morte e renacemento, bueno, o tempo en xeral. De feito, hai tratados de iconografía nos que se di que unha maneira de representar a Crono, o deus Crono, o tempo, é co Ouroboros e tamén co reloxo de area con alas, non? Que iso, como non é un animal, pois non vos lo puxen. Que máis bichos temos? Temos... Toma! Toma! Bueno, o ave fénix! Toma! Que decir da ave fénix? Dios! Creo que hai... A ver, represéntase de maneira escasa na arte funeraria, pero en sí ten unha simboloxía funeraria moi interesante, non? Tamén outra vez esta idea de morte e renacemento. O renacer. Pero ademais de sacrificarse a sí mesmo, de matarte a ti mesmo para renacer e ser outro. Só reinventarse ou morir. É algo así.
Esa de Harry Potter tamén. Xa Xa vos que, digo que J.K. Rowling sabe. xa que falades de J.K. Rowling ou falar do Fénix, non custaba nada meter un Dumbledore. É que eu, a ver, teño que recoñecer que eu non me lín a saga de Harry Potter, non vos poido facer aquí a Vou disección. silenciar un momento. Non llo teñades en conta. Non llo teñades en conta, non pasa nada. Hai xente así, pero os que o limos, os que limos a última parte do último libro, o sea, a segunda parte do último libro, nunha pantalla, porque ardíamos en desexos de saber o que pasaba, imoslle perdoar, vale? Veña, vou na de silenciar. Que as pelis sí que as vin, Xa, pero non lixe os libros. Non. Non lixe os libros. Pero O sí que sei que esa señora ten moitos coñecementos. O daño xa está feito. Mira se ten coñecementos que eu sen ler os libros ata o sei. Mira, sí. Certo, Branco Loureiro. Bueno, A por ver, exemplo, tedes un fénix aquí en Suiza, la Mason de la Luz. É dicir, a Casa do Lobo é unha casa de ricachóns do século XVIII. Ten un fénix aí, védelo. Hai o fénix ao representarse ás veces non se sabe moi ben o que é. Distinguídelo porque sempre ten un pouco de lume aos seus pés. Porque senón ides velo representado como águila, como, bueno, un bicho un pouco indeterminado. E este é o fénix da Coruña, que está no edificio da Unión, que en realidade é unha representación de Ganímedes. E Ganímedes, del xa falamos, foi amante de Zeus, non? Zeus converteuse en... Espera, en que bicho se converteu Zeus? Bueno, non paxaro, que non era un fénix. eso é o símbolo dunha compañía de seguros, di aquí. La Unión y el Fénix Español foi unha compañía de seguros española fundada en 1879 pola fusión das aseguradoras La Unión e el Fénix Español en 1864. É dicir, unha fundouse no 56, no 1856 e outra no 1864. E hai unha en Santa Cruz de Tenerife tamén. E penso que hai outra en Madrid. Si me apuras, Queres ver a de Tenerife? Isto hoxe que lo lanzo todo. Sí, por aí Blanco Loureiro en Oca, non? Mira, este é o de Tenerife. É águia, é unha águia. Non, é un fénix, que está no lume, non o ves? Sí, vale, pero o mito de Ganímedes Ah. é Zeus que se converte en águia para raptar a Ganímedes porque se namorou dele, entón querelle facer cositas. Esa é a idea, en águia. Non, porque estaba eu pensando en que vecho se converter a Zeus. E dicía por aí Blanco Loureiro en Oca, pero en Oca non é. Oca é con Leda. Di Dieguito que non lle ten pinta de Fénix, di tuiteiro, nunca me gustou ese grupo de La Unión. Música aburrida. Vale, o de Tenerife parece máis que o da Coru. Pero, falando de Fénix, por suposto, Fénix é unha das aves que máis se representa tamén en Asia, tenen moitísima mitoloxía sobre el, o confucianismo ten bastante que dicir sobre o Fénix, pero creo que é notado, bueno, en fin, é que hai tantas correntes que unha pérdese. Os inmortais, os que gañan a inmortalidade, os que consiguen trascender, son elevados ao ceo, a súa alma é elevada ao ceo en diferentes animais. Os homes van en grulla, en garza, e as mulleres van en fénix. O que pasa é que son difíciles de atopar, a representación que quería non vos la puiden poñer. Entón, eu imagino que o fénix ten que ter algunha relación con algún animal asiático, pero moi estilizado e moi tal, porque non me parece normal que os homens suban en garza e as mulleres suban en fénix. Pero aí podemos enlazar con esa maravillosa película de Estudio Ghibli de El Chico Garza.
Ajá. Que a vin eu hai pouco, por certo. Porque as Digo, garzas teñen tamén certo significado de ánima vale. Mira unha ou cousa, vinculadas a que ela. a min con isto de Ganímedes, chamádeme vello, ao mellor a xente nova que parades por aquí, pois non vos coscades, pero vou vos compartir un vídeo, a ver se escoitades algo, que vos soe, ou a ver se o vistes algunha vez. Entón, vou compartir pantalla, é que estou hoxe con comparto todo, chico. Vale, compartir, lanzo, non teñades en conta de onde é, porque é o que atopei, pero aí vai. ¡Ostras! É verdad. Una evacuación mundial por extraterrestre. Al mundo vendrán, dentro de poco, 13 millones de naves de una confederación intergaláctica. De Ganímedes, de constelación Orión, de Raticulí, de Alfa, de Beta. Todo esto se está preparando ya. Carlos Jesús xa o dicía e di aquí, quen se ría agora de Carlos Jesús tras captar a NASA unha señal radio de Ganímedes? Cuidado aí. Cuidado aí. Do 12/1 de 2021. Que pouco había que facer na pospandemia, Este tipo de noticias marca. Bueno, seguimos. De Ganímedes. Bueno, e finalmente De Raticulín. A ver, a película. O un chico, animaliño, falábamos de a peli. Ai, sí, del Chico Garza. Bueno, digo, porque as garzas e as grullas teñen algo que ver con isto das ánimas e do transporte de divinidades polos ceos de Asia. E os fénix tamén. Fénix non salen en el Chico Garza, pero teño que volver vela. Hai moitas cousas que se poden dicir del Chico Garza. Está moi chula. A min gustoume. Como os periquitos, mola moito os periquitos. Oh, sí. Bueno, outro animal que podemos atopar son os años. Aquí tes unha imaxe do Divino Pastor dun cemiterio de aquí de Barreiros, non me acordo de onde, pero Bueno, por último dicir que Fénix tamén era un personaxe do equipo A. Aí o deixo. E bueno, que dicir dos años e das pombas que tamén hai. Esta é unha lápida da Sacramental. Había unha canle, lembro eu, nos albores do YouTube en galego. Ajá. Volve atrás. Atrás? Aí. No, a años. E agora volve a pombas. Pombas e Añas. añas. Había unha canle que se chamaba Pombas e Añas. Que Certo. Sega vendo. Non supe vídeos, pero sigue existindo. parece que me quere soar, Alguén. Sí. Non o fixen adrede, Non o fixen adrede, pero bueno. Non foi por aí. Ben, as pombas entendo que implicarán paz, ¿no? Paz e pureza. Claro, a paz, a pureza, a alianza con Deus, porque a pomba coa rama de olivo é a que aparece no Xénese para informar, despois da traición do corvo, para informar de que xa hai terra seca, non? Entón, a alianza con Deus, a promesa divina da vida eterna, viríase. Vexo que a Blanco Lobereiro non lle gustan as pombas. Di a paz e a pureza das ratas do aire. É que teño unha colega que lle chama ratas do aire tamén. Son bonitas. E bueno, esa lápida tamén vedes que ten a roseira, ten os lirios e ten a hedra, que é o abrazo eterno, non? Entón, é moi bonita esta. Lirio chamaban yo outra cousa en Ferrol. Nos hacemos unos lirios. E non ten que ver con peixe frito, non? Porque aquí hai un peixe que lle chama lirio. Sí, non ten que ver con iso. Entón, E xa está. Esta é a última, creo. Si, é a última. bueno, pois imos recapitular, porque agora, claro, teñemos que dicir cale, espera que vamos a poñer aí. Teñemos que dicir agora, primeiro ti, Melody, que animal porías ti, que animal porías ti na túa lápida, na túa Eu, coellos, por coellos, suposto. coelliños.
Coellos. Que non sei se coellos en modo cookie ou coellos en modo asasino, como os coellos medievais. Teño que decidilo. Igual un cookie e outro asasino. Un de cada lado, como que te Sí. están, un está che dando o bon consello e outro o malo. Entón, dicídeme por aquí quen falta por dicir que becho poría na súa lápida. E mentres tanto vouvos dicindo, vouvos lembrando que esta fin de semana imos estar no Culturgal, dende o venres ata o domingo. Eu poría na miña lápida unha lontra. Encantanme as lontras. Pareceme un bicho super coñeiro, sobre todo Son moi bonitos. as lontras marinas estas que saen aí coas pedriñas en riba do bandullo, así boca arriba, flotando na auga. É que sempre me sentín un pouco lontra cando nadaba. É dicir, son Unha as... das mellores contas de todo xe. A de conta de lontriñas. E unha das mellores contas que podes ver en YouTube para ver lontras é a de Iago Rau. Iago Rau pon cámaras de fotocaptura ou de videocaptura realmente en sitios onde hai lontras, onde hai corzos, onde hai teixos, etcétera, etcétera, e despois el compón unhas poesías e vai lendo a poesía mentras che vai poñendo as imaxes que el captura na natureza. É moi bonita a canle. E ten unha lontriña aí que é preciosa, que a sigue moito, que sae sempre así. Entón, a min faime moita gracia a lontra. Di aquí Branco Loureiro, esto sona a ti que casa de Hogwarts eres, Hufflepuff ou Ravenclaw? Eu non sei cal sería. Se houbera unha sucursal de Hogwarts en Galicia, que casa sabería? Eso dá para outro programa. Hostia, macho, pues podíamos facer un programa especial en Nadal. O que pasa é que en Nadal imos ter aí convidadas, seguramente. Hostia, non me dá tempo a ler os libros. Imos ter convidadas en Nadal, pero para despois de Nadal, para febreiro ou para marzo, podemos facer un programa pasando a mitoloxía de Hogwarts pasando a Galiza. Si Hogwarts estivera no Monte Pindo, por exemplo, e o andén 9,5, o sea, o 9,3/4 fose na estación de Ourense, por exemplo, sabes? Como sería toda a historia esta? Entón, di para o entroido e disfrazadesvos. No, xa estás pedindo moito, Eu para o ano, como proposta de ano novo, para o ano eu quería facer algún programa ao vivo. É dicir, non sei se durante o ano ou xa no verán, pero facer algún programa en directo, con público, con xente ao vivo véndonos. O que pasa que, claro, tería que haber un compromiso por ambas partes. Non vamos a estar Melody Maseu nunha sala con 25 sillas baleiras, e ali, bueno, pues nada, aquí tal, e dándolle o botón, dándolle o botón, a ver onde o teño, aquí, dándolle o botón, É que había tempo que non o usaba, pero dándolle o botón, non, iso non. Ten que haber un compromiso por parte das persoas que seguides a canle. Entón, ao vivo, porque os luns de TEA son ao morto, claro, son ao morto, son a través dunha pantalla que non está viva. Esta pantalla, non ves, eu doulle así, non vese o meu dedo, pero non está vivo. Non está viva. Entón, depende onde fagades, vale, pois habemos mirar, porque se hai cobertura onde está o lobisome no centro de Galicia, coa mesma vamos pa ali, cunhas sillas de camping e facémolo ali. E o eco de fondo. Vale, e Capulli de Mercadona, claro que sí. Eso é mañá, Dieguito, que te estás liando. Entón, falamos durante o programa de simboloxía funeraria, de sapos, ras, fómonos un pouco polas ramas falando de ánimas e falamos de serpes que chuchaban leite, de mouchos, de leóns, de serpes, de fénix, de años e de pombas. E no chat saíron que houbo xente que dicía Branco Loureiro creo que dixo que quería poñer unha coruxa, que poría unha coruxa. Aquí o Dieguito, que está hiperactivo hoxe, dixo pingüín ou panda. E despois dixo, e se non pode ser unha rubia galega. Pois nada, chico.
Pode poñer os 3 e despois romperlle a cabeza a peña que vai a interpretalo dentro de 100 anos. Despois o Sonche poría o seu cuñado, aquí a Melody, a Coellos e o señor Madialevo poría un paxariño, o de Twitter, disque, que xa morreu. Unha rubia galega. Sabes que me estou acordando dun animal que tamén había que dar moi ben nunha lápida, que é o porquello. O porquello é un animal moi molón e ninguén fala do porquello nunca. Que é o porquello? É que aquí chamamos de porquello, pero chamase... O teixo. Non, Creo que sí. é o porco teixo. O porco teixo, eso. Vale, o teixo, o teixugo. É bonito, o teixo, a min gusta. Sí, O que son pasa é moi que é moi bonitos. pequeniño, o teixugo é raro velo, Pois no último vídeo que subeu o Iago Rau, ten un par de teixugos xogando entre eles na entrada da teixugueira. Ai, que bonito. Pero chulo, e de velo porque está moi guai. Recomendación, non ven a conto falarnos uns de TEA dunha canle de YouTube que fala de animais, pero aquí o tedes. Isto é o que gañades por estar na Lobeira e non estar noutro sitio. Dito isto, emprazovos a mañá. Mañá teremos unha conversa, unha conversa non, un programa sobre dietética deportiva, ao que ven o Iago, falar coa dietista e comigo, que son un lego nese tema, aínda que fixen moito deporte e comín moito mentras o fixen, pero non teño nin idea do que van falar e interésame moito. Entón, as que vos interesa o tema, pois podes pasar mañá ver ese programa. E xa quedamos emprazados para en decembro, hostia, o último luns de decembro, Melody, é o 30. É igual, temos que... Bueno, é o 30, non o 31. A ver si para aquela, porque dicían que antes do 31 de decembro deste ano íbamos ter posta a fibra aérea na Lobeira. O poste xa o teño. Teñemos que facer un tour pola Lobeira, para amosarvos a evolución tecnolóxica que estamos tendo na Lobeira, que vai impedir que ninguén saque unha foto sin un cable, porque xa hai cables por todos lados. Pero imos ter fibra aérea, é dicir, vou ter fibra. Paso de non ter fío telefónico a ter fibra. Aí, pum. Sabes, directos dende a Lobeira. Ahora que? A lo loco. En canto teña fibra, vou facer o ron con Twitch que prometín hai 1000 anos. Pois xa fixera o Twitch Tonic, entón teño que facer o ron con Twitch, que teño a botella sen abrir. Teño a botella sen abrir, esprofeso para facer ese programa. Que me vendera, por certo, esa botella vendérama Leti da Taberna cando traballaba en Melide. Ahora que? Aí queda iso. Xa está. Diría o coruñés, non me sabe o nome, me cago na leche, o dos diplomáticos, non? Diría partiu. Non? Dicía no seu programa de música que tiña na Radio Galega, dicía partiu! Xurxo Souto, aí está. Dios, grazas, Madialevo. O ron con Twitch vai a ser ao vivo? No. Ese vai ser o chupistrín. Mira, si se funciona ben o ron con Twitch, de verdade, prométovos que facemos un terceiro programa ao vivo. Unha quedada, na que facemos un programa, falamos de cousas ao vivo. Ao vivo. Eso queda aí prometido, que coa mesma o terceiro maratón, que este ano non puido ser por cousas da vida, pois o cuarto maratón, a cuarta vai a vencida e facemos o primeiro maratón da Lobeira ao vivo. No verán, na Lobeira. Monto unha carpa, fixadevos ben. Monto unha carpa aí. Vale, pois iso, como diría Xurxo Souto no seu programa que tiña na Galega que falaba de música super guapa, e falaba así, e dicía partiu!
e lanzaba a saída, pois o mesmo aquí. Entón, como non tiña vídeo de intro, tampouco teño vídeo de saída, pero ese sí que o teño que estou vendo aquí. Entón, hoxe non usamos nada o meme que temos xa instalado aquí, o meme das O de matemáticas. Julia Roberts. Sí, non usamos, No. pero sí que non sei se lanzalo. Non vou lanzar o non vou la Viva el vino está. Non sei onde o teño de Viva el vino. É que perdín moito isto, claro, non o uso. Teño este. Que tampouco usamos. Pero bueno, dito É que isto, foi un programa light. Hoxe non había que facer cálculos nin nada así. ninguén chama, ninguén conta un conto, ninguén di nada, entón ata a próxima, viva o viño, até a próxima e dinos tais, grazas por avisar, atopeivos de chiripa. Home, avisado estaba, Si non lle Sí, tes a eu avisei, si non lle tes a campá activada a tua amiga Melody e non lle tes a campá activada a Lobeira, malamente te vas a enterar destas cousas. Pero avisado estaba, E máis, será que non hai sitios onde replica o que fai a Lobeira. Xa logo son un cansino. Porque replica nos bots da Obradoiro Digital Galego. Replica na web da Lobeira. Replica, bueno, na web da Lobeira non sei se replica nada xa. Eso, ao mellor non replica nada. Pero replica nas redes da Lobeira. En Facebook, en YouTube e en Twitch. Queres máis? Que de verdade, chico. Vale. Eu pensei no. Di Blanco Loureiro. Eu pensei en avisarte, pero non te quería molestar. Ajá. E queda ben. Non me queredes de espectadora, di. Home, bueno, por un que vexas en diferido tampouco pasa nada. A ver, non me veñades con que son pouco Lobeira ou pouco Mel, que xa para iso está. Bueno, dito isto, están aquí a tope, Eu creo que estaba a xente máis atenta o ano pasado cando andábamos cambiando de data. Si cando eran os luns de Tea, que eran os martes. Os martes e os mércores. Mira que temos avisado, ademais, que son o último luns de cada mes é luns de Tea. Collede o voso almanaque e marcade o último luns de cada mes, marcades unha rodiña e poñedes LDT. Luns de Menos Tea. o de decembro, que igual xa. O de decembro, a ver, é que o 30, tío. Pero bueno, o 23 ou o 30 vai ser en decembro, vale? Posiblemente o 23, por aquilo de pasar as festas tranquilos. Entón, a ver que di. No. Vale. Que dixo René? A ver. Blanco Loureiro. Xa molestas abondo. A ver, Pero isto como está a xente? Dende que Plutón marchou para Acuario, estades todos un pouco revolucionados. O Masterchef era os martes. Entonces era o martes chef, ¿no? Como que dixo, fostes ver Gladiador, porque Paco Cela, da corte do director, foi ver Gladiador o día 15, creo. E dixo, tamén podíanlle ter chamado, dixo el en redes, tamén lle podían ter chamado Gladiadous, sabes? A peli. Aí o deixamos, Aí o Paco estivo fino aí. Eso era como Masterchef, Agora tedes que facer alimenos A lo menos 20 minutos máis. máis. Xa sexan berreas ou o que sexa. Outra que ve aí o tema Vas de... ter que facer isto dos directos extensibles, Fran. Viches? Non sei como se fai. Eu non sei como se fan os directos Sei extensibles. que existen, pero non sei como se fai tampouco. É que nin idea de como se fai. No, aquí botón diso non teño. Bueno, grazas a René por darlle a seguir. Moitísimas grazas. E seguimos lendo e cando chegue ao final do que está expoñendo, facede un resume polo menos
Pois nada, Tais, falamos aí de animais. Leolle os bichos. Veña. Mira, falamos Leños bichos. de simboloxía funeraria animal, vale? Neste fabuloso luns de Tea. Entón, primeiro falamos dos sapos, logo das rás. Das rás fómonos un pouco polas ramas e falamos de ánimas que lles gusta o leite, entón fomos as serpes que chuchan leite dos peitos das parideiras, entón falamos de serpes leiteiras, pero volvemos ao rejo e falamos dos mouchos. Despois dos leóns, despois das serpes, despois saleu o Fénix, que era o colega de Pegaso, non sabes, nos Cabaleiros do Zodíaco, o año e as pombas. Vale? E a xente no chat puxo de que bicho querían poñer nas súas lápidas. Entón, ti que bicho porías, Tais? E así xa estás o día completamente. Ahora vai dicir, non o quero dicir porque... Todos dixemos un bichiño, ti tens que dicir un bichiño. Claro, ahora leo Eu dixen coellos, obviamente. Claro. O sea, Tais sabe de que vai o rollo cos coellos. Iso é. Que pasa coas serpes e o leite? Como Samarán? Samarán, esa é unha serie turca, onde tamén hai un rollo con serpes. Vale, un corvo, obviamente, di. Vale, pois mira, súmase o corvo aos que xa saíron, que era un páxaro, coello, un aquí dixo que poñía o cuñado, outro non quixo elexir entre tres e pixo pingüín, panda ou rubia galega, a coruxa, e eu poría, bueno, aquí Melody, un porquello, ou porcoteixo, ou teixugo, ou teixo, E coellos. coellos, e eu unha lontra. Ahora que? Xa está, listo, resumo feito. Entón, Agora está o día. sen dicir nada máis, tiña que lanzar o final xa, en plan. Porcoteixo era Hufflepuff, sí. Hufflepuff. Unha vez fixen un test de que animal eres de Harry Potter, digo, de que casa eres, e saliume Hufflepuff. Sí. Si co ben co dis, sí, ten que ser Hufflepuff. Eu tiño unha veciña que seguro que é de Slytherin. Pero... porque é medio cobra. Hazelnut, di aquí. Bueno, non facemos máis extensible isto, que eu morro de sono, que hoxe levanteime moi cedo e, de feito, tiven que facer, cada vez que fixen isto, ahora podedes ir atrás e contalas, cada vez que fixen isto, estaba facendo un bocexo, porque non sei que me dá bostezar a cámara, facer... Entonces, cortaba un pouquiño o vídeo, porque que de verdad que vou reventado hoxe. Dito isto, xa non tes perdón, Melody. Xa non tes perdón. Non, é que xa non tes perdón. O sea, non dis ben Hufflepuff. Non liche os libros. É dicir, vamos a ver. Non pode ser. Isto non pode ser. Isto é un atentado contra... Corrixireime e mercarei os libros e lereinos, ben. Non, nos merques, que chos deixo eu que os teño na lobeira. Para que os vas mercar? Ou vas á biblioteca, que tamén os teñen, seguro. Veña, que é semán de Black Friday e hai choio a mazo. Sí. Podes vivir con iso. Claro, é que ti líchelos, Tais. Liche os libros de Harry Potter. Sí. É que ten tela. Ides lento xa no chat. Vai haber que cortar todo, Vai haber que cortar isto porque xa non contestades, xa está xente ranqueando, tal. Xa di Blanco. Boas noites. Bueno, pois, como diría a miña sogra, buenas noches. Vémonos mañá coa e con Gerai. Adeus.